No concello de Aranga, no río Ferventas, encontramos moitas ferventas, pero unha delas é esta, estou no último tramo da caída da auga, na ferventa de Fervecendo. Creo que dixen ben, Fervecendo, na aldea que ten o mismo nome que queda aí arriba. Sitio bonito, eh? Apais agora xa os ríos baixan con auga, dá gusto de ver. Mirar que ademais aquí o pé desta fervente caindo e aproveitando a fuerza eólica da caída da auga, hai tamén uns muiños, lamentablemente nun estado non moi bo, pero bueno, aí queda, no? Espero que vos guste e logo poño máis fotos e conto un pouco do sitio. E espero que sea do vos agrado o traballo, no? Eu vos deixo xa, vou continuar hoxe polo concello de Aranga, no interior da provincia de Ourense, que creo que, se o tempo e a luz acompaña, pódense facer cousas realmente espectaculares. Repito, Fervecendo, no concello de Aranga, no río Ferventas de Ferventas. ¡Hala! ¡Hasta luego, entonces! ¡Buenos días!